Ben, vamos a complicar agora un pouquiño máis a nosa foler piña. Por qué? Porque as foler piñas, en realidade, na vida real, teñen formas un pouquiño aleatorias dentro desta. Para introducir aleatoriedade, o primeiro que temos que facer é introducir variables. Unha variable é unha etiqueta que ten un valor e que empregamos no código. No noso caso, vamos a comezar coa primeira variable que introduzcamos e vai a ser a distancia desta V das ramas. Entón, vamos a chamarlle, renomeamos a variable como distancia 1, D1, para non escribir moito. E na folerpa que temos agora, ten o valor de 10. Vamos a introducir aquí ese valor de 10, pero sobre todo, o máis importante, é vamos a introducir ese D1 no código. Se facemos a folerpa, agora non cambia nada, pero eu podo cambiar agora ese valor que ten D1, por exemplo, mudalo a 17, e fixádevos como a forma da nosa folerpa cambiou. Do mesmo xeito que facemos D1, vou duplicar o bloque e vou crear unha variable nova. Esa variable nova vai a ser distancia 2. E vai regular a distancia que está a segunda das ramas. Agora mesmo está a 30, pero eu podo cambiar. Primeiro introduzo o valor da variable no código e vou no cambiar, pois en vez de a 30, a 42, por exemplo. Como vemos, temos unha folerpa completamente distinta. Que temos que facer agora? Pois xogar coa aleatoriedade. A aleatoriedade é unha función matemática que podemos incluir nos nosos códigos. Por exemplo, vamos a facer que a distancia 1 sexa un número entero aleatorio dende 5 ata a meta da folerpa, ata 25. E que a distancia de 2, por exemplo, tamén sexa un entero aleatorio, pero dende a metade da folerpa ata case o seu final, ata 45. Moi ben, cada vez que lle demos a facer, nos vai facer unha folerpiña diferente. Unha folerpiña diferente que terá os flequiños en distintos puntos. Podemos xogar un pouquiño máis e eses puntos controlalos un pouquiño por matemáticas. Por exemplo, dicir que vaya dende 5 ata un tercio da rama. Como? Pois sacando un bloque de matemáticas no que vamos a poñer unha división e metemos dous números enteiros ou dous números, por exemplo, 50, que é a lonxitude da miña rama da folerpa, dividido entre 3. A primeira rama ou a primeiro fleco vai estar no primeiro tercio vamos a poñerlle dende 0, da folerpa. En cambio, o segundo vai estar dende a metade da lonxitude da rama ata 2/3. Moi ben. Aquí temos 50 entre 3, pero temos que multiplicalo por, obviamente, por 2 para poder meter ese 50 por 2/3. Moi ben. Vou de dar a facer. E vemos como as nosas folerpiñas de cada vez saen diferentes. Agora vamos a xogar un pouquiño máis coa aleatoriedade, pero non só das distancias dos flecos, senón do ángulo dos flecos. Como imos facer? Pois moi sinxelo. Imos a duplicar as variables, unha das variables, e vamos facer unha variable nova que se chame ángulo 1 ou A1. Ese ángulo 1 vai a ser un entero aleatorio entre 10 graos e, por exemplo, 90 graos. 90 graos, non, mellor 80, que non sexa demasiado, porque se queda vertical non o imos ver. Temos que meter esta variable A1 dentro do código. Entón, o que facemos é, neste rotar que lle dimos ao principio, metemos A1. E aquí temos que meter menos a 1. Sacamos o bloque de matemáticas coa función raíz cuadrada, pero en vez de elixir a raíz cuadrada, eliximos o número negativo. Entón, collemos sería menos a 1.
Do mesmo xeito, vou xogar e duplicar este código creando unha variable nova para o ángulo 2 do segundo fleco. E introduciremos as variables ángulo 2 e menos ángulo 2 dentro do código. Podo duplicar incluso aquí e movelo para aquí e despregando selecciono a variable. Con todo isto, vamos a ver se podemos facer a maxia. Podemos enganchar ou non o código se queremos, se que pensamos que xa rematamos, vale? Así se vos fixades. As ramas teñen tanto ángulos como distancias aleatorias. O único que temos que facer, se queremos descargar alguna, é darlle a xerar STL. Se queremos facer moitas, para ver simplemente, renderizaremos en baixo. Se queremos xa xerar para imprimir, renderizaremos en alto para que as partes que son máis redondeadas queden bonitiñas e descargaremos o STL. Así temos folerpiñas aleatorias. Veña, saúdos.